economía pasa por diferentes fases de crecemento e de recesión. O crecemento económico dáse cando a produción dun país crece durante máis de dous períodos consecutivos, dous períodos trimestrais consecutivos. Esta produción dun país mídese normalmente a través dun indicador que se chama Producto Interior Bruto, PIB, que nos mide a produción total dun país nun período determinado. Entón, como dixemos, un país crece, está en crecemento, cando o PIB crece. E a recesión ou crise é xusto o contrario, é dicir, cando o PIB decrece, dicimos que estamos en recesión ou crise. Que ten que ver isto cos ingresos e cos gastos públicos? Pois vamos a explicar. Hai unha teoría económica moi popular que nos fala de que en as épocas de crecemento e de recesión económica non son o show, non son aleatorias, é dicir, non temos un ano de crecemento, outro de recesión, así, senón que van por ciclos económicos, é dicir, que funcionan a través de varios períodos de tempo consecutivos. Temos varios períodos de crecemento seguidos e logo temos varios períodos de crise seguidos e logo varios períodos de crecemento seguidos. Unha cousa como o que vedes nesta gráfica. Nos ciclos de auxe ou de crecemento, unha maior demanda de produtos e servizos leva a unha maior produción, e unha maior produción leva a que aumente o emprego dos traballadores. Non obstante, a consecuencia negativa do crecemento é que os prezos das cousas, a consecuencia de que hai unha maior demanda, tamén suben. Unha das cousas que vimos nos primeiros temas é que económicamente, cando se produce unha maior demanda sobre un ben, o prezo dese ben tende a subir. Se se produce unha maior demanda en xeral, os prezos tenderán a subir en xeral tamén. Nos ciclos de crise ou de recesión, unha baixada da demanda o que fai é que baixe tamén a produción. Como as empresas deixan de producir, aumenta o desemprego dos traballadores. O único bo das crises ou das recesións é que tamén baixan os prezos, porque, lóxicamente, ao haber unha menor demanda, os prezos baixan. Pero, claro, vos estades preguntando que ten que ver o déficit ou o superávit público cos ciclos económicos. Bueno, pois ten que ver o seguinte. Por un lado, determinados gastos e ingresos públicos se activan ou desactivan de forma automática cando estamos en situación de auxe ou crecemento ou en situación de crise ou recesión. Por exemplo, cando hai unha crise, o Estado paga máis en subsidios de desemprego a xente que queda no paro. Por exemplo, cando temos cando estamos en auxe, pois estas cantidades se reducen, os subsidios aos parados pois se reducen. Este tipo de gastos ou ingresos públicos chamanse estabilizadores automáticos. Os estabilizadores automáticos actúan de xeito contrario ao sentido do ciclo económico en que está pois unha economía determinada. Por exemplo, aumentan a demanda cando hai crises económicas e reducen a demanda cando hai auxe económico. Se nós temos, pois, por exemplo, os subsidios de desemprego, se lle pagamos subsidios de desemprego aos parados cando hai unha situación de crise económica, o que estamos facendo de alguna forma é dalle cartos a esas persoas que están en situación de desemprego, cartos que de alguna maneira esas persoas van gastar e, polo tanto, aumentará a demanda de bens e servicios na economía. É dicir, os estabilizadores automáticos son contracíclicos, van no sentido contrario aos ciclos económicos os que afectan. Por outra banda, o Estado é un axente económico que pode actuar sobre a demanda global de bens e servizos que se consumen nunha economía, aumentando ou reducindo o seu propio consumo de bens e servizos, ou establecendo medidas que afecten a demanda global das empresas e das familias. Por exemplo, abaratando os tipos de interese e facendo así que o diñeiro sexa máis barato e máis fácil pedir créditos ou préstamos aos bancos. É por todo isto que ante unha situación de crise económica como a que se viviu nos últimos anos, dende o ano 2008 en adiante, algúns economistas non entenden a posición dos gobernos da Unión Europea, fundamentalmente, de recortar gastos, aumentando así a potencia da crise. Estos economistas, por exemplo, Paul Krugman, que foi Premio Nobel de Economía, nos din que realmente o que están facendo os gobernos dos países actuando deste xeito é un suicidio económico e por iso chamanlle austericidio, de austeridade, é dicir, de recurto do gasto público e de suicidio, porque recortar o gasto público en tempos de crise o que fai única e exclusivamente é reducir a demanda global da economía. E se se reduce a demanda global da economía, o que vai suceder é que vai haber máis crise.
Na gráfica seguinte vemos un exemplo de como funcionaron os gastos relativos a estabilizadores automáticos como as pensións ou o desemprego durante o período do ano 2008 ata o ano 2013, como aumenta o peso dos pagos da débeda pública e como se recortou en partidas como a educación, a sanidade ou os investimentos públicos.